todos. É para min unha honra, como alcalde, darvos a benvida a este acto de entrega dos premios da Fundación Ronsel e quero comenzar agradecendo sinceramente á Fundación que escollera o Barco para celebrar este encontro tan especial. O Barco e Valdeorras, como terra de emprendedores dende tempos inmemoriais, e para nós é un orgullo acoller hoxe este acto que pon en valor o talento, a iniciativa e o compromiso social. A Fundación Ronsel leva anos desenvolvendo unha laboura esencial en Galicia. Ao longo do tempo ten acompañado a miles de persoas no seu percorrido sociolaboral e tamén a miles de emprendedores e emprendedoras que, grazas ao seu apoio, poideron crear ou consolidar os seus proxectos empresariais. Un apoio que non só se basea no asesoramento técnico, senón tamén nunha ferramenta fundamental, o mentoring, unha metodoloxía que axuda a acelerar, orientar e fortalecer o camiño emprendedor mediante a experiencia e o acompañamento experto. Ese contacto humano, esa guía personalizada, é moitas veces a chave que marca a diferencia entre unha idea e un proxecto de éxito. Programas como Faro, Merlo ou Galicia Camiño Emprendedor son boa mostra deste compromiso coa formación, coa inserción laboral e coa cultura emprendedora. Proxectos que transforman vidas, que abren oportunidades e que lle axudan a medrar a nosa comunidade. Hoxe tamén celebramos o talento e o esforzo dos 10 proxectos que optaron a estes premios. A todos eles, a miña máis sinceira noraboa pola creatividade, pola valentía e polo traballo que representades.